Jacote de Laia. Había unha vez unha nena haitina co cabello vermello como o lume. O seu nome era Jacote. A nai de Jacote faleceu a dar luz ao seu irmán menor. A pouco tempo tamén morreu o seu pai e Jacote tivo que atopar a forma de cuidar dela e de seu irmán. Así que decidiu volverse pirata. Jacote convertiuse na lideresa dunha pandilla de 100 piratas. Cando estaban xuntas no mar, comía carne afumada, xogaba xogos de azar, botaba pólvoras aos canóns e roubou barcos españois. Ela incluso tiña unha illa secreta onde vivía cos seus piratas. Porén, Jacote tamén tiña moitos inimigos, tanto o goberno como os bucaneiros rivais ían tras delas. Decidiu finxir a súa propia morte e esconderse. Mudou de nome e vestiu como un home, pero o engano pronto foi descuberto. Ninguén tiña o cabelo vermello tan brillante. Ao pouco tempo voltou á vida pirata e ganouse o culme de A que volta da Morte Vermella. As súas historias convertíronse en lendas.